chegaba do colexio, bocadillo de merenda e a xogar. Aquí os da aldea coñecémolo todos, a ele e a súa familia. De feito, había nos ali en Estramundi, Padrón, había tres campos, había dous campos, e un grande, ao principio cando estaban todos os nenos, entón xogábamos no grande. Iban marchando, outro máis pequeniño. Logo xa, cando non quedaba nadie, eu iba para casa, e daquela cesta do pan deixabase fora. Nós tiñamos unha taberna onde meu pai recolleu pan, e collí unha pelota destas de gorila, e meter gol hasta que pechaba papá a tenda, eu solo ali na rampa, a meter goles ca pelota. Xogaba eu solo, eu fui un futbolista, tiña que ser obligatoriamente, sempre con os meus pés. El, porque é un tío así tan que naceu en Estramundi, o sea, fora do mundo. A aldea del, mire como se chama. Pois hasta neso é diferente a todos, non? Empezara en infantiles. Infantiles xa metía goles. Como non me vou acordar. Además, era bo xogador, moi bo xogador. Que xogaba moi ben. Era un artista co balón. No primeiro ano de juveniles xa empecé a xogar en segunda regional. Campos de... Claro, os tempos van cambiando, xe agora que van cambiando, pero bueno, teño que dicirlo. Campos de terra, teñome duchado nos lavadeiros, nos lejos. Empecé a ir con ele, metía goles. Con 15 anos xa ascendín de segunda a primeira. E despois ali cosa, fixemos unha temporada boa, metí moitos goles e fun a Madrid a probar polo Madrid. Grande estaba, pero que non se valoraba. Sí, me dixeron xa te chamaremos. Chamáramos no Celta e fun a Moaña a xogar un partido. O que falamos moitas veces, que pasa o tren, pois enseguida se leme todo, metí 2 goles, peleinas todas, é dicir, que moitas veces conforme, cando fora a Madrid, nada, pois ese día, todo. E xa fichei no Celta. Cuando lo fichamos para el Celta en los juveniles, él vino al Celta juvenil, jugó ahí en el juvenil, jugó en los inferiores. Entrenaba con eles e xogaba co Fillado, moi boa temporada. E xa foi cando fun debutar o Celta estaba nos postos de abaixo e nun dos partidos a Bilbao campeón de Liga ese ano, Clemente, entrenador, debutei ali, un rapacinho de 7 anos debutei ali. E bueno, xoguei en banda, tuve un par de balóns, pero bueno, o campeón de Liga 4-0 ganaron, pouco podía demostrar. Era un chico muy competitivo, bueno, como persona es un chico de 10, como persona es una excelente persona. Yo tengo unos grandes recuerdos de él. Conocer a Carolo é creer nas persoas. Entonces, gustaríame contaros como foi o día que tropezamos, porque literalmente tropezamos. Pois foi que íbamos os dous convocados na selección galega que quedou campeona de España en juvenil. A volta do partido de Salamanca, nada máis terminar, volvemos, creo que foi a Coruña, entonces chegamos de madrugada, e tiñamos que coller o primeiro tren da mañá para baixar ao sur, e nada, todos tiñamos sono, salvo que Carolo. Entonces Carolo ponse a falar, non nos deixaba dormir, e claro, levanteime, e dixe, deixanos dormir, claro. Ao final, outra vez, seguía falando, ao final, o que pasa é que daba xa risa, porque pues, non toca dormir porque di Carolo me estaba falando de outras cosas, estaba falando do partido, de mil cosas que pasaron. Moitos agora poñenche non sei, que poñen música destos dos, non sei, Héroes del Silencio, non sei que máis, non sei, pero con Carolo non tens que gastar en música, hostia. Xa Carolo, xa está. E si, por suposto, que nunca, non sei se se volveu a conseguir, pero nunca se llevou máis bombo a selección galega campeóns de España. Fomos campeóns de España.
selección juvenil. Preconvocado que a selección española. Oye, algo que sumas. Despois foi unha mil e xogou no Compostela, en segunda B, a ver 2 grupos. Aí é unha neta que sempre a conto. Quedáramos viñamos de Viléfar ou máis longe, ahora todo é cerca. Estropear as Olimpias, esa neta sempre a conto porque ou parábamos ali hasta que o arreglaran ou entonces víame un cordel por un lado, por outro, e uns iban tirando. Cando chovíase un poquinho, nos aproveitamos. Se chovía moito, pois paramos. Pero se era pouca cousa, un tiraba de un lado, un tiraba do outro, nos seguiremos a la chega. E logo a vir da Mili, Millares, que era un xogador da zona de ali, levoume para o Celtic, el se estaba tamén na resultado final, e fomos, e primo meu. Coincidimos no Celtic. No Celtic foi un ano estupendo, quedamos moi arriba, aí conocí o Carolo de verdade xa, de forma regular, como compañeiro, claro. Era todo oposto ao que coñeceras xa vedes que os futbolistas son moi egocéntricos, os futbolistas todo é un drama cada vez que perden un partido, sempre ten a culpa o outro, nunca ten a culpa o propio xogador, eu mismo sería así, en cambio el sempre estaba de bom humor, ganáramos ou perdéramos, era unha forma completamente distinta. E dábanos unha gasolina que a veces faltaba nos equipos. Sí, eso es cierto. Era es un chico muy alegre, muy dicharachero y siempre con un gran humor. Es un chico que tiene un don que no todo el mundo puede tener, pero él tiene un don muy de amigos, muy de hacer de unidad, ¿sabes? Aí ya ten unha boa temporada, metía goles, e dali foi po Arousa. Do Celtic pasamos ao Arosa, no Arosa estuvemos 2 anos, xogamos aquel famoso partido na Copa do Rei ca Real Sociedade, con o equipazo que tiña a Real Sociedade, que foi cando se fixo colaborador co Celta, e veu Félix Carnero, colleunos e salvamos a categoría. E o ano seguinte fixemos unha boa temporada, foi cando xogamos ca Copa do Rei ca Real Sociedade, elimináramos o Hércules, elimináramos o Ourense, éramos un grupiño de rapaces e moi boa temporada fixemos. El Félix Carnero era un entrenador que viña con unha larga trayectoria de primeira división, no Celta, un tío moitísima trayectoria, claro, moi serio. Vamos, él tiña costumbre de vir todos os sábados á noite, pasaba pola habitación para falar do partido e tal. Y yo tenía la costumbre de pasar por las habitaciones por las noches antes de los partidos. Chegou á habitación, donde eu sempre dormía con Carolo, sempre estábamos na habitación, e chega e pregúntame, onde está Carolo? Digo, mister, yo no soy su padre, no sé. ¿Cómo no vas a ser su padre? ¿Tú sabes dónde está? Mister, yo qué sé. Y dice, ¿pero dónde se mete ese? Entonces, estaba metido no altillo do armario, e abre a porta, a contraporta, asoma a cabeza, e dillo mister, pero tú que haces aí? Dice, mister, tomarme en serio o que este mandou, que concentrados, que non faláramos con ninguén, concentrados. Estou concentrado aquí arriba no armario. Ala, sal de. De Carolo me puedo esperar cualquier cosa porque era muy simpático y hacía cosas diferentes a los demás, tenía mucho humor. Así, imaginaos, a vida así. Entonces é unha forma de ver a vida completamente distinta a calquera de nós, do habitual, pero que se agradece unha persona así. Cando fichei no Lugo. E o seguinte paso foi que me fichou o Lugo. Ademais, é curioso, non? Porque o entrenador que tiñamos no Arosa, Félix Carnero, escollenos a él, a min e a Javi para a nova aventura no Club Deportivo Lugo. 89 creo que foi, que cando chegou el de o Arosa, depois de
xunto con outros dous compañeiros, con Modesto e con Javi. A verdade que habían feito unha boa temporada, que estaba de entrenador Félix Carnero. Hai varias cousas que nese fichaje que me gustaría contar para que un se perciba de quen era Carolo, de como era unha relación personal que superaba todo o que un pode imaginar. Pois creo que foi no derbi, estábamos negociando, el antes que eu, el chegou a un acordo, e cando negociei eu, pois non cheguei a un acordo. Non recordo canta era a diferencia, pero o Félix, me acordo, o presidente, estaba enrocado de que aí non pasaba, eu tamén enrocado de que aí non pasaba. Fóramos negociar Modesto Meseu cando estábamos na Arousa para fichar no Lugo. Vale, fomos xuntos, Modesto Meseu somos íntimos. Entonces a Modesto, a min, ofreceronme unha prima, o Boca ofreceronme unha cantidad, e Modesto algo menos, bueno, era central, eran situacións distintas. Adivinar que pasou, foi contarlle a Carolo e dixo que el aportaba o que fixera falta para que eu fora con ele e seguíramos xuntos. E efectivamente, así pasou. E claro, foi un, falamos, depois foi outro, pero eu recordo que si, dixi, vamos a ver, si é por diñeiro, poderme quitar algo e darlle e poñerlle a Modesto para ir os dos para lá. Ao final arreglaron e me fixo falta que fixera. Contádeme quen fixo eso, contádeme non desde a opulencia, sino como era o fútbol antes era moito máis limitado que agora. E desde a situación na que vivíamos os dous, pois fomos os dous directamente para o Lugo con Javi. O diñeiro é importante, pero outras cousas máis. Para min, e sigo dicindo, o diñeiro é importante, pero hai outros valores máis por diante. Cando valoras só o diñeiro, mal. Se ti só valoras o diñeiro, para mí, personalmente, cada un ten o seu diñeiro, pero se valoras só o diñeiro, cando o diñeiro se antepón, así está o mundo, anteponimos o diñeiro ante todo. Chegaron os tres ao principio da pretemporada, Carolo con unhas melenas impresionantes, e, bueno, pois, no inicio así da pretemporada e tal, vimos que o Vin, que eu xa levaba aquí tempo, pois, que era un xogador moi simpático, que lle gustaban moito as trastadas, e entonces, bueno, pois, pouco a pouco, bueno, pois fomos nos conocendo. Primeira vez que o vin, eu estaba traballando no Marca en Madrid, aquel día librei porque sabía que xogaba o Lugo en Madrid contra o Atlético madrileño e previamente xogaba en Atlético de Madrid Zaragoza. Quedeime a ver despois, evidentemente, o Atlético madrileño Lugo e marcou un golazo impresionante. Ademais tiña o pelo moi longo, rizado, e marcou un gol desde o lateral da área na escadra contraria. A verdade é que preguntei quen era porque tampouco o coñecía moito, acababa de chegar, creo, esa temporada. Vimos que un pouco que era o animador, digamos, do vestuario, dentro do vestuario. Era un xogador pois, moi traballador, un xogador daquela época, despois cando xa xogou ao Club Julio Díaz, pois que presionaba moito arriba, que facía moi bo traballo para o equipo. A feito de conocelo é gracias ao entrenador que o levou o ano anterior para ir para o Lugo. Entón, tuve a suerte de que Carnero brindoume, deixoumos ali, eu encantado da vida, claro. No campo daba todo. Comigo non xogaba sempre de 9, xogaba na banda, máis na banda, pero 90% na banda, e sempre picaba goles, cuidado. Poñía a Xulio Díaz de extremo esquerdo e rendía, o poñía de segundo punta e rendía, de falso 9 rendían, e logo, pois, evidentemente, sin balón tamén, para ser un dianteiro, aportaba moitísimo, non? Técnicamente non é un merlo blanco, pero claro, ten outros valores que suplían todas as carencias posibles que tiña. Minuto 39, este pase longo de Alvite a Carolo, a saída en falso de Hortas e o balón ao fondo da rede. Significaría o empate a 1 e a ledicia do dianteiro lugués, esta vez non controlada, e suponlle ese pequeno tropezón. Vexan na repetición o pase profundo de Alvite e o bonito remate de Carolo. Hortas non estivo moi atinado nesta... Este balón que rouba Miro e vexan o golazo de Carolo.
Unha xogada que hai que ver repetida. O perfecto zurdazo do dianteiro lucense que entra por... Pode ser a última xogada da primeira metade. Gol! Gol de Carolo sobre Prat. Estamos vendo a repetición deste gol. Excelente Carolo, adiantándose a todos, incluído o guardameta Diezma, e batendo a portería do conxunto extremeño. Aí está, punto de penalti, área pequena, gol de Carolo, o tempo cumprido. Dentro do vestuario como compañero era un gran compañeiro e ese tipo de xogador que todos os equipos que lle gustaría ter dentro do vestuario. Para min, Carolo é un home moi grande no aspecto tanto profesional como personal, non? Tanto dentro como fora do campo. É unha persona exemplar. Sempre animando dos compañeiros, seguramente que todos os adestradores queren ter dentro dun plantel. A él, bueno, en calquer circunstancia sempre había un sorriso, unha broma, era un espectáculo no vestiario. Palos Eliseo, ese! E despois no campo era un xogador que activaba moitos compañeiros. Me lembro moitas veces en partidos difíciles de ir perdendo a él sempre no afán de seguir tirando, empuxando e animándonos continuamente. Que era un futbolista dos máis carismáticos daquela época, non? Do peso que tiña no vestiario, da unión que promocionaba todo o plantel de xogadores e tamén do carisma que tiña cara a afición. Pasaron anos e ao final en Lugo que era... Bueno, ahora xa pasaron moitos anos e non se pagarán. Pero si é verdade que en Lugo quixeron un gol. Sí que me acordo de Carolo porque cando empecé a vir a este campus era pequeno, pois sí me acordo de él. Que diu que a miña inicio no fútbol e algo así, non recordo de ese xogador. É unha persona que sempre foi aquí apreciada entre todos os compañeros do vestuario a nivel general, na cidade, sempre foi unha persona querida, sí. Era un delantero, xa digo, que era todo terreno. Facíanlle faltas por todos os lados. El non protestaba, levantábase, ele aproveitaba, era un ratón, xa digo, toda a afición do Lugo nos tiña conquistado, que non sei. Claro, o Lugo é único. Y eso dice mucho de una persona. Ya no solo como jugador, porque si fuera como jugador, pues sí lo recordarían, pero no lo pararían por la calle. Anécdotas graciosas en Las Palmas, Las Palmas, na isla da Palma. Na isla da Palma o campo do Xeol que está aí, tiña por un lado tiña unha montaña super alta. Estábamos ganando minutos de silencio. Entonces, os únicos carros que olía era o barco e o Merceu. Entonces, olhas desde lá, desde a montaña, e xe, ¡Carlos, hijo de puta! E eu dixo, señor colegiado, eu creo que é por usted, Eu podía facelas porque me iba a botar a culpa igual. Hai unha anécdota moi graciosa que estando Julio Díaz había terminado o partido e dille estaba dentro do vestuario e dille a Julio, oye Julio, para mañá facía falta que prepararas un masaje e tal. E dille Julio, como que masaje? Como que masaje? E dille, sí, porque o baño xa non o deron hoxe. E entrenamos un pouquinho en masaje e nada máis, porque o baño xa levamos hoxe. Pero vinieron aquí e unha que lle facía moita Domínguez, pero ese non portellazo. O día de San Andreu, bueno, para unas todas. Era moi bo porteiro, moi áxil baixo dos paus, pero é certo que no xogo aéreo costaballe un poquinho sair, cando saía era bastante seguro. Collí eu atábame con a corda e ataba porque non era moito de salir, ataba máis rede dos entrenamentos. Entón, con o día de matemáticas, dije, vamos a atacar hoxe a atame, e eu, sabe, balón, voy, entonces claro, chegaba, no, e corría detrás do niño, eu, claro, depois cando me cuimo moitas veces collíame, déjame apretar, porque era fuerte. Tiñanos un utillero, Eliseo, que falleceu, e xa fai uns anos que era, bueno, unha persona moi querida e apreciada, entonces tiñanos no vestuario, tiñanos dous espellos. Tiñastes matados todos.
que estes veñan aquí a cobrar con sinvergüenzas e levan a pasta e non teñen nin puta idea. Demostre ti a calidad que tens, que ti xogaches ao fútbol, entón había un chisme de lavar as mans, outro chisme de lavar as mans, espello, espello. Entón empezaba a golpear entre os lavadeiros, abaixo, pamba, pamba. Dadevos conta, isto sí que é un futbolista, vos non sodes capaces, pero agora vamos máis arriba. Romperemos un cristal. Rompí o espello e despois, bueno, con toda o cachondeo que había, A veces metíamonos con él, non me extraña, iríache caendo un pelo cada vez que fallabas un gol. Metíanse sempre comigo, pero eu estaba tranquilo porque sempre lle dicía, ao final ides vir aquí a abrazar. Así que estar tranquilillos que, efectivamente, vinimos a abrazar. Foi cando lle caiu o pelo e depois lle chavábanos todo o segundo de artiz. Caseime e que o pelo, pero non foi porque me casei. Foi por ese, seguramente por ese ano de estrés que tal, eso. Non o sei, que o meu pelo, cando estaba no Arousa, tiña o pelo rizo, talmente como futre, mas rojo, claro, rojo, blanco, non era a mesma cabeza, pero blanco. Entón, futre. Ese ano do Lugo, pues, que o meu pelo, e pasei de futre a de rizo. Se un ve a fotos del antes e despois, podía ser un drama para calquera. Recórdame cando se cortou o pelo, cerca da casa onde estaba eu, como médico se sabía o que lle estaba pasando, é un tema inmunológico de que iba a pasar o que iba a pasar, e falando con él, con tranquilidad, non podes imaginar como tomou, es decir, como él se toma a vida. Un personaje conocido, un tío que tiña un pelo no, de repente pasou o que pasou, pues pelouse aquel día e con toda naturalidade. Ninguna trascendencia de facer ningún drama, dramas ningún, ni siquiera cando a adversidade era propia. O me deixou moitísima pegada aquí en Lugo, non como persoa e como futbolista, porque viviu unha das mellores etapas que foi as fases de ascenso e o ascenso a segunda división A e a temporada primeira do Lugo en segunda A. En segunda B entrábamos sempre na fase de ascenso e conquerímolo un ano. Aquel grupo que era complicadísimo, onde estaba o Extremadura, estaba o Elche, estaba o San Andreu. Había equipos francamente moi bons. O que pasa é que tiñamos un equipo con unhas señas de identidade moi fixas. Posiblemente o Lugo fora o peor dos 4 equipos, daquela era por liguilla, xogabas a fase de ascenso a segunda división por liguiña e o equipo acabara ascendendo contra todo o pronóstico, porque xa che digo, era o equipo máis feble dos 4, pero era tamén o mellor equipo en canto que se denomina equipo con mayúsculas, pois era ese Lugo. Ese ano, a sorte do Lugo que tiñamos nós, que eran veteranos, sabes, pero moi currantes, con sentido común, e antepoñíamos o equipo que calquera. Posiblemente non tivera a calidade técnica, pero sí que era un equipo que funcionaba á perfección, con xogadores moi unidos. O Lugo prácticamente dentro da área, a lo vai, remate de cabeza, gol! Gol! Marcou Albite, marcou o capitán. Aí teñen a Estudio que, claro, algún xogador lle debeu de decir agora que pasaba o árbitro. Domínguez, o árbitro aí o teñe, levanta as mans. Acabou! Estamos intentando falar con Carolo, que está recibindo as felicitacións da afición, un dos homes máis queridos aquí en Lugo. Carolo, que significa este ascenso? Este é demasiado, non teño que dicir xa. De Freitas roto porque non podía conseguir a victoria, deu brazo a torcer, pero non así o Clube Deportivo Lugo. Partidos. Sí, a verdade é que si, non, eu creo que, bueno, ainda non asimilei moito esta situación, sobre todo aí por o campo, todo, bueno, por a través. Xoguei 15 partidos, entre suplentes, 15, 20 partidos. Entón, despois que vin que xoga que prácticamente non xogaba, e foi cando me veio unha oferta de Santa Coloma de Gramanet. Va Cataluña, que non lo conoce nadie, la Gramanet, asciende y está todo el mundo en el medio del campo y Carolo encima de un vestuario y toda la gente con Carolo. Y estuvo meses, no estuvo ni un año entero. Es Carolo, es así. Me alerta que querían unha camiseta, claro que... No, que me tiña meu pai. Que me tiña meu pai, non me lo podo dar. No. La gente, ver a este público que se ha volcado con la Gramanet.
lleva a hombros a Jesús Rodríguez Muñoz. Llegó de Escudriña, de Galicia. Venía del Lugo, de un equipo de segunda. Había subido al Lugo a esta categoría de plata. Ahora llega a Santa Coloma, fue el revulsivo de la Gramenet. Y el calvo, el de Erticia de Santa Coloma, que es llevado a hombro. Lugo descende, eu tiña contrato co Lugo. E xa no tramo final, estaban as cousas tamén aí, e fun fichar no Vista Alegre. Estaba en preferente e quería ascender. Xoguei os últimos partidos co Vista Alegre e xogamos a fase de ascenso contra o Grandes. Pero ese ano non ascendemos. O seguinte, Tomé, en León, fichamos en terceira e ascendemos a segunda vez. O ano seguinte, en segunda vez, fui o máximo goleador, incluso da categoría. Tiñamos do Ourense. Recordo que eu era capitán na Ponte. E recordo nunha reunión en Noira con Plácido que me dice que estaba mirando dentro, era Carolo. E ali apareceu. Eu, si falo do Carolo futbolista, era unha auténtica bendición para os que xogábamos, por exemplo, no centro do campo. Sabes? Porque era un futbolista que sempre che daba a opción de pase. Carolo salía ao campo no minuto 1 e hasta que o cambiaban ou hasta que se xogaba todo o partido hasta o minuto 90, estábase sempre movendo. Tú sabías que no momento de recibir o balón, un movimiento de Suso iba a loter. Futbolísticamente isto era Carolo. Saquei o título de adestrador nacional e o noso profesor de táctica era Xulio Díaz. E Xulio adoraba a Carolo. Porque el ten unha serie de valores enormes. É dicir, el profesionalmente foi un ejemplo. A nivel de sinceridad, humildad, sacrificio, o sea, todos os valores que debe ter un deportista tiños él. Por eso, para mí, foi unha persona super importante. Conto vos estas cousas para que vexades que era un rapaz moi querido. Creo que dos máis queridos do fútbol gallego. Esa é a ponderación do futbolista, pero hai outra cousa todavía máis importante, que era que no vestuario destas xentes donde cando as cousas van mal suman moito e cando as cousas van regular siguen sumando e cando as cousas van ben que siguen sumando. Cando se fala deses xogadores que fan vestuario, Carolo é o número 1. Non creo, penso que si recorredes os non sei cantos estuvo en 80.000 equipos Suso, porque ademais, como dices, xogou en todas as categorías, imagínate o que é eso. Cantos compañeiros de vestuario tuvo que ter Carolo, pois un montón. Costaría, os penso, probablemente non atopasedes a alguén que non falase dele, sabes? Alguén que non, sabes, a nivel futbolístico penso que nadie falaría mal, a nivel personal garantizo que nadie falaría. O ano seguinte, fun con Lalín en terceira e ascendemos a segunda vez. E xoguei outro ano en segunda vez. E depois chamaronme daqui de Taboadela, Aníbal, temos confianza do ano anterior e tal, e animoume a vir para aquí. Cando eu me marcho da Ponte, e acabo firmando no Taboadela. Recordo que chamara eu a Carol e dixen, oye, Suso, que vas facer o ano que ven? E dice, ainda non sei, e tal, dixen, vente para aquí. Ele xa quería como acabar, quería sentarse. O Morex estaba cómodo, había estado cómodo, entón me pareceu descabellada a idea e acabamos filmando ali en Taboadela e desde esas xa non se volve a marchar. Tamén é verdade que o ano que estuve co Ponte Ourense, bueno, pues fixemos moita amistades e tal, e entonces decidimos, bueno, pues vamos co Ourense. E pois empezou xa foi cando empecé a Ourense. Ese xa levo aí 20 anos. En Vilamarín, pois, botei 2 anos como Ventraces, sobre no Ventraces, pois estuve de entrenador no Ventraces. Nese mismo ano, fui de entrenador co Cea, e xoguei co Cea un partido, fixera ficha, e por amistade ali do traballo, fui xogar ao padel.
un xogar, e tal, ascendemos. A mí falta máis ascenso que como di Luis Miraus, que eu, por exemplo, claro, eu podo dicilo, pero é dicir, o ano que o Celta ascendeu de segunda a primeira, eu xoguei un partido con eles. O sea que sendo realista non, pero bueno, oye. E depois ascendín de segunda B a segunda A co Lugo. De terceira a segunda B, toda Gramané, Colalín, Gramané, Lalín, e Leonesa. Claro. De preferente a terceira, sí que de preferente a terceira foi a única que non ascendí. De primeira preferente tamén, de segunda a... De primeira preferente co Vilamarín, e non sei se era un pouco máis, non sei. Creo que non. De segunda a primeira regional, co Sar, co Paderne, e despois de terceira a segunda regional co Clube Deportivo Sar. Por Navidades y esto, joder, nos hace falta un delantero, y dice, mira, en mi edificio vive Carolo, yo si queréis os lo digo, está parado. Y así empezó todo, pues le llamamos, le encantado siempre, todo lo que sea jugar, pues encantado. Y estuvimos ese año jugando en Ferreira. Resaltar que se non tes ilusión, non podes xogar. E cando estamos falando, cando fomos a Ferreira Pantón en preferente, entrenaba como un rapaz, con 43 anos, mira que necesidade tiña de entrenar. Pois disfruteino como se fora casi profesional. Iba a entrenar. Por entrenador non era digno, fixo. Fallei un gol contra o México. Clarísimo. Razamón, fixe, xogaba algún partido, entrenaba chantada. E despois tamén nos Queirón estuve. Pero xa foi o primeiro equipo que entrenei. Estivo tamén uns meses nos Queirón, un equipo que estou agora adestrando. E vese que tamén deixou pegada entre a xente. E depois tamén tuvo a súa trayectoria no arbitraxe. Moi bonito, moi bonito. Velo de distinta forma. Vale, como árbitro que me pega o balón, eso xa... Eu me gusta estar cerca, algún vez me está pegando. Pasaron uns anos, entón dixen cando iba así por Padrón e tal, dixen ao presidente do Sar, joder, e agora só iba a entrenar así con eles e tal, dixen, agora que me falta, joder, rematar onde empecé. E en decembro, ven que a ficha, pam, firma aquí. Firmamos a ficha, xoguei. É unha persoa excepcional, xogador tamén, obviamente, sempre intenta facer piña co grupo, o ano que vou aquí, o ano que fomos trato aquí no campo. Igual, dianteiro, creo que debutou, creo que no partido que debutou aquí xogou e marcou, non sei se fora 4 ou 5 goles con nós. No campo, a ver, un xogador desa categoría, notas, esa pillería que ten, que tamén é moi característica del, aportounos moito, de feito, foi o ano que ascendemos de terceira a segunda. O penúltimo partido da Liga creo que foi,
e xa conseguimos o ascenso matemático, e saleu co Brazalete e o rival facéndonos un pasillo. E levantamos a copa o último partido de Liga con Suso ali con nós. É unha persona excepcional, pero aparte no vestuario e no campo sempre intenta axudar, sempre te animas, tamén é bonito ver unha persoa daqui que xogou en tantas categorías, primeira división, que volveu ao seu equipo a xogar cos nenos de cando ele era xoven, é un orgullo para todos. Xa estaban prácticamente estaban aí para ascender e xoguei a ascender. Así que empecé e rematei no Clube Deportivo Sar. O fútbol foi un modo de vida, conocín un montón de xente, calquer sitio que vai é raro que non vexa a alguén que conozca, e despois de cara á vida sí que aquel, sobre todo hai que ter a cabeciña moi, sabes, non ir arriba, abaixo, no, o fútbol é seguinte moi ben. Sempre sabes, un domingo eres un crack e o domingo seguinte domingo a domingo vale demostrar. É sempre bromeei con ele. Sempre que ven por aquí, el ven a visitarme e gaste de ropa. Di sincero, quen che dera se deba da juvenil, xa, porque tiñas menos edad. Porque militou en todas as categorías, pois sí, que tiña que ter un recoñecemento. Eso eu definiría como pasión por o fútbol con mayúsculas. Tú imagínate ahora un xogador que haya xogado en primeira, que se haya consolidado en segunda, con aquel maravilloso Lugo, que en segunda vez fose super top. Tú crees que lle vai apetecer despois con 30 e pico, 40 anos xogar en segunda regional ou ir botar unha man? Iso é que tenche que apasionar eso. Iso é que cando te levantas os domingos pola mañá que estás deseando ir darle unhas patadas a un balón, e dache absolutamente igual a categoría que sea, sabes? Eu primeiro diría que non se retire do fútbol, porque é unha brúxula para orientar a xente nova, aos xogadores, porque é un exemplo, punto. Foi un xogador que sempre se reconociu o seu esforzo e a gran labor que facía para o equipo. A nivel personal, é unha persona fantástica, destos que deixan pegada ali por onde pasan, sin dúbida alguna. Atopas moi pouquiñas persoas con esa capacidade humana que ele ten. Sempre foi tuvo moi boa acollida, moi reconocimiento dentro da cidade, sempre foi un xogador que, bueno, todo o mundo se acorda dele, vamos, é inesquecible. Entonces ese mérito, bueno, pois é porque el se ganou a pulso. E ele foi un dos que deixou huella aquí nunca. Son destos que se deixa querer. E aproveito, se me deixan ustedes, darlle as gracias por o que fixe aquí nunca. É unha persoa que genera moita confianza. Moi amigo de todos, sabe diferenciar moi ben o aspecto deportivo do aspecto personal, e iso nos tempos en que vivimos é de agradecer moito. Es Carolo, es como es. Todo lo que ves es una gran persona. Ele é un tío moi grande, tanto dentro como fora do campo. Por eso é normal que en todos lados digan que crea ese bo ambiente. E ao fin e ao cabo, se en todos os lados o din é porque é verdad. A placa, o trofeo, que sea mérito deportivo, se hai alguén que merece en Galicia é Jesús Rodríguez Muiñas. Non só pola súa trayectoria, sino por como é. Facerlle un homenaje, pero homenaje, de verdad. Calquera cousa que se lle faga a Carolo é xusta e merecida. Ademais, pola súa longuísima trayectoria e polo amor que sente polo fútbol, porque é unha persoa que leva toda a súa vida pois vencellada ao deporte. Para el o doado sería pois unha vez que remata a súa etapa, igual tamén nun certo estatus, pois igual deixalo, pero a él non importou ir xogar a terceira regional en campos de terra con pedras, como cando seguramente empezou a súa carreira. Iso fala moito e moi ben de Carolo. E penso que o personaxe de Carolo ben se merece unha homenaxe dese tipo.
E gracias, Carol.